Galicia, o país dos 1000 ríos que con cada seu nome deitan as súas augas nas plácidas rías, antesalas dos 2 mares que bañan as nosas costas. Paisaxe singular que garda a memoria dos que habitaron estas terras a través dos séculos. Referencias con millóns de nomes que non deixan un ferrado de terras en el. Amenceres diversos e solpores lusco-fusco de vermella ardentía. Patrimonio cultural, material e inmaterial que a define como unha comunidade con identidade propia. Esta é a nosa contribución á diversidade dos povos, porque somos unha parte importante da humanidade. Nós en o mundo somos pouca cousa, sí, pero o mundo sen nós tamén é menos mundo. Camiños encrucillados, ensarillados de estradas, vieiros, congostras, camiños de ida e volta para encontros. Compostela, o camiño definitivo que nos une co mundo tecendo relacións con outros povos. Como debe ser. Espazos de biodiversidade, beleza branca e verde. Praias, montes, campos, vales, costa. Pobo farturento en recursos naturais, traballado coas mans de homes e mulleres que son capaces de lle arrincar á terra produtos que nacen dela. Xentes orgullosas do que Galicia é e o que Galicia dá. A terra pide pobo. Economía con acento propio, produtos de calidade que falan na nosa lingua. Sente e ama Galicia. Contigo somos máis.